Bueno, grazas, en primeiro lugar, aos ilustres señores deputadas e deputadas do Parlamento de Galicia polo seu convite e pola confianza nas capacidades que eu modestamente podo poñer de manifesto nesta tarde de hoxe. Eu vou a falar de exclusión, que é un título enorme, con moito peso. Un título que decidí deliberadamente por cuestións de tempo de enfoque estreitar. E pido desculpas polo estreitamento. Pido desculpas ás persoas que me teñen convidado a esta comisión e pido desculpas ás persoas usuarias. Hoxe vou a facer un exercicio de síntese e de foco e vou a deixar fora moitos colectivos e moitas persoas que merecen voz e que deben ter voz neste Parlamento. Mencionareinos ao final da miña exposición. En todo caso, eu voume centrar na exclusión legal das persoas migrantes no noso sistema de saúde, derivada dos recortes e da crise económica, sobre todo ante todo o Real Decreto 16/2012, de 20 de abril, titulado de Medidas urxentes para garantir a sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde. Un Real Decreto co cal o Estado español e tamén a Comunidade Autónoma de Galiza pasan dun sistema de universalización da sanidade, na que o cumprimento do único requisito de empadronamento garante o acceso a nacionais e cidadás estranxeiras en pé de igualdade, a un sistema de aseguramento, no que só a persoa que teña a coincidencia da categoría de beneficiario pode acceder ao sistema de saúde. Os fundamentos ou os argumentos sobre os que se construe este Real Decreto compre traelos a colación, compre traelos por falaces e compre traelos por falsos, compre traelos tamén por perviventes no momento actual. O primeiro dos argumentos era, como o propio título do Real Decreto di, a sustentabilidade. Barallando cifras, varios centos de millóns de euros iban ser aforrados con esta medida. Con este senso, ou neste senso, a Administración do Estado e, por ende, como imos analizar un pouco máis adiante, a Administración da Comunidade Autónoma de Galiza optan por poñer en riba dos dereitos fundamentais un criterio economicista, o forro económico fronte aos dereitos fundamentais das persoas veciñas dos municipios. Un aforro que, tan só 3 anos despois da aparición do Real Decreto, o propio ministro de Sanidade naquela altura, Alfonso Alonso, di que non se ten cumprido e di que o aforro é extraordinariamente moito máis inferior do que se tiña previsto. Un aforro que o Tribunal Constitucional, nun auto de 17 de decembro de 2012, dicía que non era real, xa en 2012. Poucos meses despois da aparición do Real Decreto, o Tribunal Constitucional dicía algo que saltaba ao sentido común de calquera. Non haberá aforro porque o desprazamento do cargo se desplazará da atención primaria á atención de urxencia e de cuidados intensivos, moito máis oneroso para o sistema. O segundo dos argumentos era a loita contra o turismo sanitario, a loita contra os abusos do sistema sanitario por parte da poboación migrante. O Goberno do Estado facía, de novo, de xeito falaz, unha equiparación. Cidadáns europeos e americanos que veñen aquí coa única finalidade de ser atendidos pola sanidade con persoas que fuxen de países en conflicto, que sufren persecución, que sufren fame, miseria ou guerra. Falaz porque a primeira situación está coberta por dúas directivas europeas, a 2004-38 e a 2011-24, sendo esta última de atención sanitaria transfronteiriza. Falaz porque a segunda das opcións, ou a segunda das situacións, é falsa. É falsa e sabíase naquela altura. As persoas estranxeiras fan un uso menor da sanidade que as persoas nacionais. Non son verbas miñas, son verbas do informe da Obra Social de la Caixa, Inmigración e Estado de Benestar en España, do ano 2011. As persoas migrantes fan un uso da sanidade en torno ao 7% contra o 16,5% das persoas nacionais. Porén, e por contra, só o 6,8% da inversión pública en servicios sociais revirten nas persoas migrantes. E só o 11,2% das rendas básicas de inserción outorgadas no Estado recaen en persoas migrantes. Falso tamén porque as persoas migrantes contribúen ás arcas públicas. Como non o van a facer? Fan as persoas non autorizadas a través da imposición indirecta, fan as persoas autorizadas con traballo en nómina, como fai calquera persoa na súa situación. Fan incluso máis, ou incluso con un saldo positivo por riba das prestacións sociais que reciben. De novo, non son verbas miñas. Son verbas, por exemplo, do informe xa aludido, do informe do Observatorio Vasco de Inmigración e Cuspegui, que arroxa que só para o País Vasco no período entre 2008 e 2012 o saldo era positivo en 78 millóns de euros. Non son verbas miñas, son da OCDE e da OIT, que din que non só as persoas migrantes non causan distorsión no mercado de traballo interno, senón que o favorecen. Non son verbas miñas, tamén son do informe de la Caixa, que di, entre outras cousas, en coordinación cos xa citados, que a afluencia de persoas migrantes no noso país ten retrasado 5 anos o estado de colapso das débedas da Seguridade Social.
A consecuencia é que as persoas estranxeiras, corrixo, a consecuencia deste Real Decreto, da aparición e da exclusión, é que as persoas estranxeiras que non poidan acreditar unha autorización para residir quedan excluídas do sistema, mantendo un campo limitado de dereitos. A consecuencia, no conxunto do Estado, 873.000 tarxetas sanitarias deixan de estar en vigor dun día para outro, creando un problema extraordinario de saúde pública, ademais de 873.000 problemas de saúde individual. De novo, non son verbas miñas, non hai por que creer no que eu digo é certo. Son verbas do informe de urxencias sanitarias, vou a citar o título completo, Urxencias sanitarias hospitalarias no Sistema Nacional de Saúde, un estudio conxunto realizado por todos, práctica totalidade dos defensores do pobo dos territorios nacionais, entre eles Andalucía, País Vasco, Canarias e, sorpresa, tamén a valedora do pobo de Galicia estaba neste informe, e tamén a defensora do pobo nacional. Datos que nos levan tamén en verbas, de novo, non miñas, verbas do Comité Español de Axuda aos Refuxiados, que coa entrada en vigor deste Real Decreto en 2012, a sanidade en España sufre un retroceso de máis de 30 anos. Unha situación inaudita de vulneración de dereitos fundamentais no noso país que pervive e está en vigor hoxe. Oxalá poderemos debater sobre a proposta que está hoxe en riba da mesa de presunta, e digo presunta, e subliño presunta sanidade universal do Partido Socialista. Que fai, ou cal é a reacción da Administración galega? Unha reacción formal, crear a Instrucción 15/2012 e a 10/2012 de creación do Programa Galego de Protección Social da Saúde Pública. Un programa a través do cal ou que serve de excusa para que o Goberno galego diga que ou se gabe nos medios públicos de que é o creador ou primeira comunidade autónoma que crea un mecanismo de cobertura das persoas migrantes. Non por dicir unha mentira centos de veces na opinión pública se convirte en certa. E non por existir un aparato formal, a realidade muda automáticamente. O DOGA non ten ese poder. O DOGA non modifica a realidade únicamente porque unha norma aparece nel. Explícome. Esta instrucción, este programa galego, crea un conxunto de íter burocrático que conleva que as persoas migrantes teñen que aportar un total de entre 8 e 10 documentos diferentes para ter prestación coberta polo sistema público. Documentos que teñen que obter na Administración Autonómica, no Servizo de Empadronamento dos Concellos, nos Servicios Sociais Comunitarios, no Rexistro Central de Estranxeiros, nas autoridades estatais do seu país de orixe e na Policía Nacional. Pensemos no que significa para unha persoa non autorizada para residir no país ter que se desplazar en varias ocasións á Policía Nacional a solicitar un papel ou un documento no que se acredite que non está no país de maneira legal. Teño que ir a solicitalo no organismo que vai a expedir as ordes de expulsión e que vai ir a miña casa de terme a expulsarme do país. Iso é o que crea deliberadamente e decididamente o Goberno galego. Isto non é un problema creado en Madrid e do que o Goberno galego non pode facer nada, ou non ten marxe de actuación, ou igual que mencionaba Rosa para a saúde mental. É un problema que Galiza decide manter pervivente. O resultado da burocracia, pois, é que a persoa terá sufrido malos entendidos, episodios de desprecio do persoal funcionario, de racismo institucional e de xeración de custos económicos polas taxas administrativas de expedición, custos que non calquera persoa pode subsumir ou pode asumir. Falo de racismo institucional, de novo non son datos meus, son datos do informe executivo de SOS Racismo en Galicia que detecta un total de 70 episodios racistas, do cal o 80% son racismo institucional. Destos 56 episodios, o 44% son relacionados co acceso á saúde. Ollo, non só na marxe pública de racismo institucional relacionado coa sanidade, naquelas episodios de racismo relacionado con entidades privadas, o 79% son tamén relacionados coa sanidade, ou co bloqueo de acceso aos servizos sanitarios. O Sergas decide, pois, en 2012, crear un sistema opaco, complexo, inaccesible para as persoas migrantes, con barreiras procedimentais, barreiras lingüísticas, inexistencia de servizos de asesoría xurídica, indisponibilidade dos centros Sergas para asesorar ou facilitar sequera a documentación de solicitude de medidas especiais ou do Programa Galego de Protección de Saúde Pública. A Xunta de Galicia decide operar unha deliberada e, engado, obscena deixación de funcións, facendo recaer nos servizos sociais comunitarios das administracións locais e nas entidades de acción social a representación das persoas migrantes. Que pasa con aquelas persoas migrantes que non chegan ás entidades de acción social? Que pasa con aquelas que non saben onde deben dirixirse no servicio social comunitario? Agora ben, tamén a Consellería de Sanidade decide, coa creación deste programa galego, deixar fora unha serie de colectivos nunha decisión autónoma,
colectivos especialmente e extraordinariamente vulnerables. Están fora do programa galego, perdón, aquelas persoas que non opten o programa galego ou que non poidan optar o programa galego, non terán asistencia cando sexan enfermos crónicos, nin persoas con diversidade funcional, nin persoas con discapacidade, nin persoas que requiran rehabilitación funcional, nin persoas que demanden servizos de saúde mental, tampouco a práctica totalidade da poboación xerontolóxica. Vai a ter atención se non entran no programa galego. Só para ilustrar o que eu estou dicindo, en datos de informes de entidades de acción social, en torno a 1.900 persoas entran no programa galego das 9.000 de potenciais solicitudes. Démonos conta da magnitude da exclusión. En terceiro termo, o Goberno galego decide, e agora engado, en contra do que dispón a normativa nacional, confundir deliberadamente o que é alta hospitalaria e o que é alta médica. Con isto, creamos un problema de saúde pública, porque non atendemos ás persoas hasta o fin do seu proceso clínico e o seu proceso asistencial. Di o informe que xa citei dos defensores do pobo nacionais, de novo, non son palabras dun radical ou dunha entidade parcial ou partidaria. A partir do momento da alta hospitalaria, xorden dificultades para que o paciente sexa derivado a dispositivos asistenciais de atención primaria ou especializados. Dificúltase a diagnose, incluindo a práctica de probas diagnósticas e a instauración de tratamentos médicos cirúrxicos ou farmacolóxicos necesarios. É dicir, produces un baleiro na situación das persoas que provoca a longo prazo e, como dicía o Tribunal Constitucional, un maior gasto polo desprazamento aos servizos de urxencia e emerxencia e non a prevención ou a diagnose precoz, que resulta en termos de longo prazo moito máis económica para o sistema. En cuarto lugar, o Goberno galego opera deliberadamente un sistema de facturación sistemático dos servizos que deben ser gratuitos. As persoas, aínda que estén fora do programa galego, teñen dereito á atención gratuita, así o di a Lei de Calidade e Cohesión do Sistema Nacional de Saúde, 16/2003, en caso de menores de idade, atención ao embarazo, parto e posparto e atención de urxencia ou emerxencia hasta alta médica. Neses supostos, calquera persoa, e así o di a normativa nacional e galega, ten dereito á atención sanitaria nas mesmas condicións que un cidadán nacional. Moi ben, isto é así no xeito formal. Agora, na práctica, como veño dicindo, produces unha facturación de servicios, os denominados avisos de facturación, á poboación migrante menor de idade tamén, a poboación migrante embarazada tamén, e a poboación inmigrante que acode a servizos de urxencia ou emerxencia. De novo, volvo a non dicilo eu, volven a dicir os defensores do pobo nacional, que indican, e cito, a carencia de tarxeta sanitaria tradúcese nun indicador a priorístico do dereito dos usuarios, pois a ausencia da mesma basta para xestionar o compromiso de pago ou expedir factura dos gastos, tratando de asegurar a cobertura económica da asistencia que se proporciona. Deste modo, o Sergas, o Servizo Galego de Saúde, opta por crear un clima de medo, desconfianza e recelo de cara aos servizos públicos, que acaba por redundar nun problema de saúde pública e, de novo, de saúde individual. Quero traer a colación que os artigos 35 e seguintes da Lei de Estranxeiría manifestan que unha persoa con débedas tributarias ou débedas á Seguridade Social non vai a ter posibilidade de renovar o seu permiso de residencia temporal. Co cal non é inocuo que unha persoa teña unha facturación de servizos sanitarios que non pode pagar. Estamos falando de facturacións que, dependendo da patoloxía, poden chegar a varios miles de euros. Imaginemos que posibilidade ten de afrontar un pago de miles de euros unha persoa sen autorización para residir, que non pode, por tanto, ter un traballo legal no noso país. Poden ser 14.000 euros, daríalles igual que foren 14 millóns. Nin nun caso van poder pagalo, nin no outro tampouco. Non son verbas miñas, e volvo a traer criterios de autoridade que me ultrapasan. O informe da infancia en Galicia de UNICEF de 2018 di, recollendo datos de Médicos do Mundo, que Galicia é a comunidade autónoma do Estado, na que se recollen maior número de vulneracións en materia de dereito sanitario e dereito fundamental á saúde. UNICEF, o Organismo de Nacións Unidas para a Infancia e a Adolescencia. Se queremos falar de datos, faría a apreciación de que non nos deixemos levar polo tentador que supón facer, colocar nunha situación preponderante o cuantitativo sobre o cualitativo. Non se trata diso, pero por aportar algúns datos. Médicos do Mundo, nos seus informes de vulneracións, e para o informe do ano do 2016 e 2017, que na Galiza existen 107 casos de exclusión de dereito á saúde, 69 deles en mulleres. Por cuestións de tempo non vou a referir á perspectiva de xénero, que sería extraordinariamente interesante nesta cuestión. Cifra que chega e sube hasta os 114 casos de vulneracións en Galicia para o período entre 2017 e 2018. Setembro, de 2018.
Entre os datos que se inclúen nestes informes, que lles invito encarecidamente a consultar, resulta ou resalta o de facturacións. 4 supostos ou 4 expedientes de facturación reclamadas en 2015, 74 en 2018. Que significa que se desbordan as capacidades de reacción das entidades de acción social. Chegan máis expedientes dos que se poden resolver. Hai persoas que chegan, xa é difícil que poidan chegar ás entidades de acción social, que non ven satisfeito o seu dereito á atención gratuita porque non hai quen reclame, non hai quen poña sobre negro sobre banco un recurso administrativo, que por outro lado non é fácil de redactar. Para un cidadán nacional, e dou fe porque eu, parte da miña ocupación é redactar este tipo de recursos. Que provoca todo este clima, ou cal é unha das conclusións deste todo o clima que veño a poñer de manifesto? Que según o estudo da Universidade de Pompeu Fabra, o incremento da ratio de mortalidade da poboación migrante nos 3 anos posteriores á aparición do Real Decreto é do 15%. 15% de ratio de mortalidade en 3 anos. Non sei se somos capaces de albiscar a magnitude do problema. 70 mortes adicionais de persoas migrantes no conxunto do Estado por culpa do Real Decreto. Culpa directa do Real Decreto. Achégome xa á parte final da miña exposición. Non quero parar de insistir nunha cuestión. Isto non é un problema dun Real Decreto de Madrid que Galiza non tivese opción de regular de outra maneira. De feito, hai 17 comunidades autónomas e cada unha delas diseña un sistema distinto. Hai partes do noso Estado que optaron por unha norma de carácter legal, o País Vasco, Andalucía ou Canarias, Navarra, optaron por unha lei. Galiza optou por unha instrucción, 2 instruccións. Optou por un empadronamento, por exemplo, de 6 meses para o programa galego. Outras comunidades optaron por un empadronamento de 3 meses. Galiza opta, puido e non quixo outorgar cobertura sanitaria ás persoas migrantes a través dunha norma de rango legal. Galicia puido e non quixo crear unha lei garantista que loitase contra o sistema de aseguramento de Madrid, ou que nos viña imposto polo Real Decreto. Galicia puido e non quixo crear un sistema burocrático eficiente, fácil, accesible para as persoas migrantes. Malia as continuas queixas e chamadas de atención das entidades, non é posible tramitar o programa galego nos centros de saúde, que é o centro no que deben tramitarse. Ali non hai documentación e ali non hai persoal formado. Di, nunha das citas que non extratei, o informe dos defensores do pobo nacional, que as facturacións ou os avisos de facturación se xeran incluso antes da triaxe. É dicir, antes de saber por que patoloxía a persoa ou que prioridade ten a patoloxía da persoa que acude a urxencias, xa ten un aviso de facturación. Galicia puido e non quixo dar cobertura a persoas idosas, a persoas con patoloxías crónicas, a demandantes de servizos médicos en relación coa identidade de xénero, a persoas en situación de fin de vida. Non sei se somos capaces de albiscar de novo cal é a magnitude dunha persoa non autorizada para residir nunha situación fin de vida que non pode demandar sedación no sistema público de saúde. E son casos que se teñen dado aquí na Galicia. Galicia decidiu optar por un sistema no que os avisos de facturación coactivos, ilegais e atreveríame a engadir inmorais son a práctica habitual no sistema cando unha persoa migrante acode a demandar servizos. Optou así por primar a eventualidade do cobro sobre os dereitos fundamentais das persoas. Dereitos fundamentais que eu non traio aquí e que eu non creo. Dereitos fundamentais que o Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia, na medida en que é unha administración pública, ten a obriga de cumplir. Son dereitos que nacen da Declaración Universal de Dereitos Humanos, do Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, do Convenio para a Eliminación de todas as formas de discriminación contra a muller e do Convenio de Dereitos do Neno, só por citar os 4 máis importantes. Galicia decidiu deliberadamente crear unha cultura na administración e en parte dos servizos de admisión, obviamente non vou a defender que en todos, e eso sería falso pola miña parte, crear unha cultura de xenofobia e racismo institucional, directo e inmediato cara ás persoas migrantes, no momento mesmo de atravesaren a porta de urxencias. Galicia decidiu crear un sistema especialmente gravoso con respecto ás mulleres migrantes. As mulleres migrantes non teñen, en principio, acceso a unha interrupción voluntaria do embarazo. As mulleres migrantes só teñen acceso ao seguimento do seu posparto durante un prazo de 2 meses. Todo o que sexa posparto ou complicacións derivadas do nacemento, que ultrapase os 2 meses, en principio non está coberto. Galicia decidiu misturar e confundir en prexuízo das persoas migrantes as figuras de alta hospitalaria e alta médica. Confundir tamén a información. É habitual, aínda hoxe, ir aos centros de saúde e ver cartéis enormes nos que reza non se atenderá a persoas sen tarxeta sanitaria, e nos que se establecen os mecanismos de cobro para unha prestación. Ollo,
non existen os mesmos tabuleiros de dereitos das persoas migrantes, de avisos de cales son as circunstancias que justifican un acceso gratuito ao sistema ou de que documentación hai que traer para entrar no programa galego ou nas medidas especiais. Xa, o último que vou dicir con respecto á miña intervención é non crean que as miñas verbas son destructivas ou que obedecen única e exclusivamente a intereses inconfesables. Parafraseo o que dicía o presidente da Xunta de Galicia neste mesmo foro no día de onte. Ou vale, pensen que as miñas verbas son destructivas e que teñen intereses inconfesables. Agora, estén dispostos tamén a pensalo do defensor do pobo nacional, da práctica totalidade dos defensores do pobo do Estado, da Veludería do Pobo, de Amnistía Internacional, de UNICEF, de Médicos do Mundo, da Rede Acolle, de SOS Racismo, do Comité Español de Axuda aos Refuxiados, do Comité Español para a Eliminación da Discriminación Racial, e pensen tamén, miñas señoras e meus señores, de todas as mulleres e homes migrantes que levan anos vendo como que debera ser un dereito fundamental no noso país é usurpado polo Goberno da Nación e é cercenado e obstaculizado deliberadamente polo Goberno autonómico. Moitas gracias.